Queres coñecer o grape de Nava Castro? Quédate con nós porque filtraremos o resumo das cancións máis escoitadas do goberno de Pontareas. Imos aló. Vale, imos ver o seu primeiro artista. Como non? O seu primeiro artista é a privatización. Vímolo, por exemplo, no contrato do lixo, cando nos hipotecaron durante 10 anos con un contrato de 22 millóns de euros a unha empresa privada. Imos a ver agora o seu segundo artista máis escoitado, que é Empresas Amigas. Moi ben, claro, temos tamén o exemplo de Dous Espazos, unha empresa amiga de Nava Castro a que lle dan contratos de centos de miles de euros por publicidade. Agora toca as cancións máis escoitadas, e o que escoitou en bucle durante o 2025 foi A mentira do saneamento. Nava Castro prometeu para xuño de 2025 saneamento para todas as parroquias. O prazo caducou e o saneamento nunca chegou. O seu segundo artista máis escoitado foi, claro, Antidemocracia, do artista Castros Family. Isto, despois de numerosas faltas de respeto no pleno, de facer plenos a porta fechada, de pagar incluso 18.000 euros para silenciar os micros dos concelleiros, era visto que este tema encantaba a Nava Castro. Pero quédate aquí porque ven o mellor grape do 2025, o noso, o de PEC. Imos a ver que nos tocou. Normalmente adoitamos escoitar moita xente diferente, así que, a ver, o noso artista máis escoitado foi, como non, as traballadoras do SAF. Unhas traballadoras que demostraron que sen loita non hai dereitos, despois de máis de 60 días en folga. O noso segundo artista máis escoitado foi a defensa dos servizos públicos. Estivemos ali nas manifestacións pola sanidade pública, nas manifestacións pola educación pública, cando faltaban profesionais, no Ramiro Sabel e nos distintos colexios da nosa vila tamén estivemos ali. Imos a continuar a ver que nos toca. Vale, chegando ao total da música escoitada, somos o grupo político que máis mocións presentou no ano 2025. Moitísimas. Participación da mocidade, orzamentos participativos, sobre 8M, sobre a sanidade pública, por Palestina, polo SAF, pola pista de atletismo, e un longo, etc. En definitiva, 2025 foi un bo ano, consolidándonos como a única forza política que lle pode plantar cara ao modelo antidemocrático de Nava Castro. En definitiva, feliz ano novo.